Acompañado da alcaldesa de Outes, Beatriz Molinos, e do deputado provincial Carlos Crespo, o presidente de Portos tivo ocasión de coñecer o resultado dos traballos de mellora dos pantaláns realizados no Peirao do Freixo. Consistiron na mellora dunha serie da madeira dunha serie de pantaláns, creo que foron hasta 130 táboas as que foron repostas, bueno, co lóxico desgaste que acarrean sempre o mantemento, o uso dos mesmos, o tempo tamén, e era unha das cuestións que viñemos a ver. Este é un porto certamente importante, tanto para marisqueo, hai algo de embarcacións de batea tamén, e por suposto hai un número considerable de embarcacións de séptima lista. Entonces actuaron en varios pantaláns, como estaba dicindo, e isto se engade tamén a unha instalación de 4 fingers que se puxeron, estas estruturas flotantes de acceso ás embarcacións para subir, para baixar, para desembarcar, etc., que permitiu habilitar 4 novas plazas de séptima lista, das que aquí estaban demandadas. 4 fingers, en este caso 8 embarcacións. Esta actuación vense sumar a instalación de 2 novos módulos para o amarre de embarcacións de terceira lista acometidos hai uns meses. En total, ambas as súas intervencións superan os 65.000 euros de investimento. Se une a uns módulos que habíamos colocado nos pantaláns 2 e 3 de terceira lista xa hai uns meses, para atender esa demanda de plazas. Bueno, pois estamos falando, entre unhas cousas e outras, pois cerca dos 65.000 euros de investimento da Xunta de Galicia, en este caso a través da Consellería do Mar e especificamente de Portos de Galicia, e que, bueno, pois, insisto, forma parte dos traballos que fai periódicamente o ente público de conservación e mellora, pero tamén, por suposto, de ampliación das instalacións cando a demanda de novas plazas de amarre así o establecen